A Pobra reafirma a súa aposta pola conciliación con novos obradoiros para a Semana Santa. Están pensados para a rapazada de entre 3 e 12 anos e terá tamén servizo madruga e de comedor. Achégase a Semana Santa e o Concello da Pobra do Caramiñal ven de presentar os seus obradoiros de conciliación para este período vacacional nos centros de ensino. A concelleira de Igualdade pobrense, Estefanía Ramos, destacou a importancia de contar con ferramentas e actividades para axudar as familias a conciliar. Van ter un horario de 9 a 2, pero tamén van contar cos servizos de madruga e de comedor. Estes obradoiros teñen dous obxectivos fundamentais. O primeiro é facilitar a conciliación da vida laboral, persoal e familiar, pero tamén temos outro obxectivo que é a diversión lúdica e o aprendizaxe de todos os nenos e nenas que nos acompañan nestes días. Estes obradoiros desenvolveránse dende o 14 ata o 21 de abril no CEP Salustiano Reieiras, que está configurado como un espazo de lecer e un espazo onde se poden levar a cabo actividades de ocio, actividades deportivas, etc. É un espazo de conciliación que coincide cos días non lectivos, pero sí laborais do mes de abril e que está dirixido a aquelas familias que necesiten conciliar a súa vida familiar, laboral e persoal e que teñan fillas e fillos escolarizados con idades comprendidas entre os 3 e os 12 anos de idade. O horario será de 9 a 2 da tarde, pero as familias que o precisen teñen a súa disponibilidade o servizo de madruga e de comedor. As inscricións para participar nestes obradoiros estarán abertas ata o 9 de abril. Por dúas vías, a través da sede electrónica ou ben de forma presencial no Departamento de Igualdade que está situado fronte ao Concello. Para calquera dúbida, compre chamar ao 981 ou 832764, extensión 6, ou escribir un correo electrónico a igualdade@apobra.gal. O custe do obradoiro é de 20 euros por nena ou neno e se lle aplicará un desconto do 50% para a segunda irmá ou será de balde para a terceira. Non hai un límite de prazas e recordou que o pasado ano houbo máis de 50 rapaces e rapazas nestes obradoiros. Ramos tamén destacou a importancia de contar con políticas encamiñadas a facilitar a igualdade de oportunidades entre mulleres e homes e a fomentar o equilibrio de responsabilidades dentro das familias.